E agora do mar a terra, porque estamos falando, bueno, pois de produtos autóctonos da nosa terra, e un deles pois é o porco celta. Antes, Rocío, xa te víamos aí con Fernando, que, por certo, esta fin de semana vai a participar nesa feira do porco de ceba de Cospeito, onde levará algún deses exemplares que está aí manexando. Padín, contanos. Pois sí, xa vedes aí que Maquelele está dando o seu paseo habitual, sale todos os días a hora do té a tomar o café, non sabes? Nós estamos aquí con Digna, que é a mamá de Fernando. Fernando está paseando a Maquelele, xa sabes. Ou Maquelele paseando a Fernando, non teño moi claro, Digna. Sí, non sei, unha das dúas, algo de todo. Eles están ás súas cousas. Están as dúas cousas, É efectivamente. que, sabes que pasa? Hai xente que sale a, bueno, pues a manexar aos cans, a Ai, adestrar aos sí. cans. Fernando aos porcos Os celtas. porcos celtas, sí, os porcos celtas, que lle gusta eso. Gustalle, pero isto naceu de ti. Sí, de min, sí, tuve unha porca e a raíz deso, cando foi o da pandemia, pois deixei eu que xa eso, porque me jubilei, entonces Fernando namorou do porco celta. porco celta, sigue co asunto, de momento. Pero ti, mire, pai, Maquelele sabe facer de todo. De todo, ai, sí. Entende como se fora unha persona. Igual, sí. Mira, Tamén mira. bota tempo con eles, así pa eso, sí, moi ben. Compañeiro, está de la vera a correr entre maceiras. Así, bueno, pues pasan o día. E o pai de Maquelele era o mismo. É o mismo, mellor aínda. Mellor, bueno, non sei, pero sí, tiño máis adiestrado, máis de outra forma, non sei, moi ben. O Maquelele moi ben. Canto pode pesar Maquelele ahora? Porque me decía Fernando, Ai. casi 300 kilos. Sí. Casi nada. Cerca, casi nada, sí. Pareces a min no peso. Sí. No. Pareces a ti. Pois mira, e contanos aí, que diferencia temos entre un bo porco celta e o porco de granxa? Bueno, a diferencia é moita. Compañeiros, casi ofendo coa pregunta, Sí, moita. Cal é a diferencia? Bueno, Contanos pois a carne é de outra maneira, moito máis sabroso todo, se faz un caldo esquisito, se faz unhas lentexas igual, todo. Podemos dicir que está o porco celta a vivir o seu mellor momento. Momento, sí, eu creo que sí. Porque vos aquí tedes uns Eu cuantos creo que porcos sí, celtas. Sí, temos uns cuantos, sí, ten uns cuantos, sí. Todo aquí Fernando. Fernando, pois eso, namorou do porco celta e agora ten aquí unha granxa enorme. Enorme, sí, demasiado, tanto en pouco tempo. Mira, este fin de semana Fernando vai sair a esa feira do Monte de Cospeito, 35 edicións que levan aí celebrando, Sí. e aí vai levar porcos celtas, vai cortar xamón Vai tamén. cortar xamón, porque tamén fixo xa preparouse para eso, para cortar xamón, e ten un éxito eso. Eso O ten un xamón. éxito terrible. Ten un éxito porque vale tamén, o xamón, Bueno, compañeiros, ahora estamos por levando onde temos máis porcos celtas, porque Maquelele andache a Armozas. Así que, compañeiros, vou quedar aquí con Maquelele, vou dar tamén un paseo e conocer, pois aquí, Castro de Rei. Un biquillo, compañeiros, quedo con Maquelele. Marcho sin mí xa. Maquelele! Espera aí, Maquelele! Un biquillo moi grande aí para Castro de Rei. Claro que efectivamente hai dúbidas sobre quen leva a quen. Vai a exemplar, non? Bueno, eu non me encariñaría moito con Maquelele. Xa. Porque o futuro de Maquelele Sí, eso é verdade, eso é verdade. É corto. Tendo en conta que, claro, comercialízase moi poucos kilos de porco celta, é unha carne moi sabrosa, moi valiosa, dende que se volveu a activar este mercado, así que unha granxa destas, como digo, esa carne ten moitísima saída, non é para encariñarse cos animais. E Manel puñas cara de incredulidade ao escoitar o peso. Parecíache moito pouco. Que lleváis algún kilo, Pero parecíache moito, bueno, 200, sí, non? O porco abulta máis ou menos como a min. E por aí andamos no peso, nos falta moito para os 200, pero bueno. A verdad que era o que dicías ti, que non se encariñen. Por demais, oye, hoxe empezamos ben. Primeiro un plato de ostras. Despois, bueno, e ainda queda falar das vacas, que falaremos agora. Viñan al pelo, Bueno, 4.400 animais porcos celtas hai censados agora mesmo en Galicia. E claro, o curioso con este caso é que foi unha raza moi en boga e coa industrialización, claro, os gandeiros empezaron a optar por outro porco porque tiña máis fácil saída. E agora ti como interpretas que estén en boga outra vez, Luis? Outra vez. É unha maravilla ver realmente estos animales en semiliberdade, evidentemente, ¿no?
Eu teño moitas ganas de probar o xamón de porco celta, porque realmente hai outro tipo de xamóns que teñen moitísima máis fama, no? Pero veremos como sabe este. A mí pareceme estupendo realmente pois que se aposte por esta raza e dende logo pois a ver como están. Claro, é que riquiña esa muller que dicía que a dúbida ofende sobre a diferenza. Cada un defende o seu a muerte, non? Claro. Pero é verdad que nós temos tido porco celta na casa, meu pai compraron a parexa de Alán Carballo, son porcos que ten as orellas moito máis grandes, non medran, son moi altos pero non engordan tanto, e non nos gustaba tanto porque o mellor criaba máis grasa, pero é verdad que son modas, a carne é millor, depende para que o use, se curas o xamón, se faz moito chourizo, e logo o de adiestrar a mascota, o porco, nós na casa que sempre criamos e paríannos as porquiñas na casa, eran uns bichos moi grandes, pero eles traen 13 ou 14 cochiños, e nós dormíamos esa noite con eles no cortello, porque a porca é moi grande, é torpe, entonces ao mellor girábase e aplastábos por detrás, non porque os quixera matar, porque o seu peso aplastaba, e nós dormíamos con elas e colocábamoslos na barriga, axudábamoslos a mamar, porque algúns eran moi listos e xa buscaban a teta, e outros eran máis pequeniños e non mamaban tan ben, e colocábamolos, axudábamolos, o vínculo do animal cos doméstico, ca xente da casa, bicho tan grande de 300 kilos e non che rosmaba, inda que lle colleras a súa cría. Bueno, 300 ou menos, segundo aquí o noso querido Manel. Claro, a paradoxa neste caso é que estamos falando dun animal que, como estábamos comentando aquí, pasa de estar ao borde da extinción a que agora este vivindo esta época dourada, Bernardo. É que falamos da única raza autóctona porcina de Galicia, a primeira que houbo en España, é recuperada, iso sí, con moito traballiño. En Galicia temos unha asociación de criadores de porco celta, Asoporcel, que leva 25 anos traballando nisto, na súa recuperación. Cando comenzaron aló polo ano 1999 tan só había uns exemplares en Tría Castela e a día doxe forman parte desta asociación 140 criadores que comercializan un 200.000 kilos de carne cada ano. En 25 anos pasouse de 190 animais identificados a 4.400 porcos celtas censados. É unha raza documentada dende a antigüidade. Tradicionalmente criábase nun sistema extensivo alimentándose de recursos naturais como erva, landras ou castañas. A comezos dos anos 50, coa chegada de outras razas comerciais, como dicía Rocío, de fácil engorde, comezou a reducirse a poboación de porco celta e estivo a piques de extinguirse nos anos 70, nos anos 80. Afortunadamente, isto non ocorreu. A día doxe, este animal longo, de orellas longas que case lle tapan os ollos, dá unha carne de excelente calidade para embutidos, para xamón, pro que queiramos. Iso sí, hai tres variedades, saiban, barcina, santiaguesa e carballina. Morfolóxicamente falando, a forma é igual, o que os diferencia son os pigmentos, as cores e tamén as zonas de procedencia. Conservar esta raza é conservar o campo galego. Ademais, a súa carne é moi saudable e rica en vitamina E.